Que non, Alejandra, eu creo que che queda moito mellor este, faime caso. Dalle, que mira que es Faime pesado, caso, que a min eu gústame máis entendo, este. Que isto vai moito mellor co color dos ollos moreno, dos de boi morto, faime caso, que... A mí gustame... A ver, Non espera, te fagas espera, que caso. estamos entrando un respeto para os compañeiros, David. Xente nova, liña verde, de verdade. Porque claro, ele está aquí hoxe dirixindo un pouco o desfile, pero eu creo que eu entendo do que me queda a mí ben. Facendo que se pode. Mira, imos de preguntar a eles a ver que opinan. Que preferides, a miña que teño posta ou a que me di David? Está moi bonita, Eu desto entendo. Mira, e non entenderá mellor Charo. Eu creo que sí. Mellor falar Pois con ela. veña, vamos falar con Charo, compañeiros. Aquí está, aquí a temos xa preparada. Moi boas, Charo López. Charo López Atelier. Bueno, este tocado que teño aquí, precioso, fermosísimo, é da túa nova colección. É dunha das miñas coleccións, non é da última, pero si é dunha das coleccións pasadas. É unha peza que sí que ten como moita forza, porque ten uns colores oscuros, representa esa muller moi forte, que sabes, hai noivas que queren, ademais do seu vestido, pois dar un toque así moi especial no pelo e collen pezas con moito carácter, como este. Pezas como este, porque debemos dicir que hoxe aquí en Ordes estreas a túa nova colección, unha colección con un nome ben especial. Chámase Liora. Elixín ese nome porque eu creo que cada noiva ten unha luz propia e significa un pouco eso. Entonces cada peza é personalizada e a novia ten que reflexar, a peza ten que reflexar cada noiva. Entonces, si é unha noiva sinxela vai levar unha peza moito máis sutil e se é unha novia con carácter, pois unha como a túa. Entonces, que estou con carácter. Eso mesmo. Pareceche xa se vemos algunha das pezas da nova colección? Aquí en primicia para a hora galega. Sí, non o veu nadie. Entón, este ano quixen volver un pouco os materiales un pouco tradicionais, porque sí que é verdad que levábamos moitos anos co tema metálico. Son pezas que están traballadas con diferentes tonos de metales para que non sean pezas aburridas, digamos, no pelo, que non sean todas plateadas ou todas douradas. Volvín a porcelana porque me parece moi elegante e, sobre todo, a pluma. A pluma é algo que aporta moita elegancia, moita sutileza, pero ao mesmo tempo son pezas con moitísima presencia. Vamos ya a colocar xa, porque eu xa estou desexando ver como lle queda a esta noiva. Ti tamén, verdade? Vamos a pedirlle Por aquí supuesto. axuda a Fátima, que a temos no Miadoiro. Pois nada, mira, utilizar unha peza, sempre digo que a colocación é moi fácil, son pezas que se moldean. Sí que é moi importante que teñan formas ascendentes. Todas levan engarces para poder sujetarse perfectamente e o que fan é un pouco realzar un peinado e, sobre todo, evitar a monotonía dentro dun pelo. É dicir, se un pelo, no caso de Sofía non é o caso porque leva moita mecha, pero cando temos un pelo moi moreno e demais, as pezas o que fan é un pouco romper esa monotonía no estilo. Logo, se ademais hoxe vamos a traballar todo con vestidos de Silvia Fernández, que son lienzos en blanco porque son uns tejidos maravillosos, pero sí con unha liña moi sinxela, o que facemos é que co tocado aportamos pois ese toque de brillo que non temos no vestido. Debemos dicir que estes tocados pois leváronos persoas ben famosas que logo desvelaremos, e logo tamén veremos a máis noivas con estes fermosísimos tocados, pero iso xa será nun anaquiño, compañeiros. Nos quedamos vendo como rematan de preparar a estas fermosísimas mulleres.